Bueno, pois ela tiña medo, dixo que sufrira unha agresión por parte del, bueno, malos tratos en general, e que xa non aguantaba máis, e si podíamos axudala. O noso coñecemento que temos é que ela vivía con el, que era o seu esposo, desde o 2019, e a trouxo para aquí fai 2 meses. Non fala español, fala co traductor E un pouco do de árabe francés. o español. Ela nos dixo que ela había marchado a traballar, non lle deixaba sair de ningunha maneira soa. Tiña unha copia de chaves que ela guardou, e que como a única xente que fala no pueblo e que conocía de fan de os meses que chegou a España era con nós, e recurriu a nós. Ela pediu unha axuda aquí, díxome necesito axuda, entón mandeina pasar para atrás porque nós tiñamos xente na farmacia. Enseñounos unhas imágenes e enseñounos o seu corpo, lógicamente, foi cando xa intentamos axudala, pero isto xa vende atrás. O que pasa é que ela nunca nos dixo así de frente, de cara, axuda.